Estaba xa en ruínas, pero os continuos temporais deste inverno provocaron aínda máis danos no edificio. Falamos da casa natal do escritor e lingüista Ricardo Carballo Calero, propiedade do Concello, que xa decretou a emerxencia para adoptar medidas de xeito inmediato. A casa natal de Carballo Calero, en Ferrol, leva anos apuntalada e prácticamente en ruínas á espera dunha rehabilitación que non dá chegado. Tras os últimos temporais, o pasado domingo produciuse a derruba de parte dun dos muros do inmoble. Tuvimos un ruido moi forte, non sabíamos que era, e como aí atrás hubo unos rayos, unos relámpagos, pensamos que era debido a eso, pero luego hablando con la gente aquí del barrio nos enteramos que se había caído la casa. Yo llevo viviendo en Ferrol 11 años y esto está así desde que yo estoy aquí y no sé, me pregunto que qué hace así. No sé. Levamos moitísimos anos con eso, cada vez vai peor. E agora, bueno, pois agora con estes temporales tan seguidos que temos, pois acabou caendo, que era o medo que tiñamos. Caeu cara ao interior do inmoble. Foi precisa a intervención dos bombeiros e a policía local que aseguraron a zona. Desde a Asociación de Veciños de Ferrolvello lamentan o estado do edificio, propiedade do Concello. Iso pode caer todo. Que ter en conta que na parte de atrás temos na Praza Bella un parque infantil. Esta rúa, a Rúa de San Francisco, é unha das máis transitadas deste barrio. O suceso volveu puñer o foco na necesidade de conservar e protexer a casa na que en 1910 naceu un dos intelectuais galegos máis destacados do século XX, o escritor e lingüista Ricardo Carballo Calero. A parte da tristeza que dá con unha figura como de Carballo Calero que non teña un sitio na súa casa natal, que isto este con estas ruínas, que cada vez van a máis, eu non sei a que esperan. A veciñanza denuncia que hai máis inmobles no barrio en situacións similares e piden a intervención das administracións. No caso da casa de Carballo Calero, o Concello xa decretou a emerxencia para actuar de forma inmediata.